comenzar a segunda semifinal de Final Four cadete femenina que enfrentará os equipos Balonmán Chapela e Barlaje Asmou Balmeaño. Estou cos adestradores Felipe Verísimo, Pablo Suárez. Pablo, contanos un poquinho como foi esta temporada para o equipo. Fue una temporada dura, empezamos que nadie contaba con que estuviéramos aquí, al final lo logramos y bueno, una temporada que con mucho esfuerzo las niñas, mucho trabajo y al final lo conseguimos. Felipe, ti contame un poquinho, porque claro, este enfrentamento xogastes en Liga. Un caeu para un lado, outro para outro. Como vemos este partido? Eu creio que será um partido duro, como os anteriores, e creio que decidimos no final. Ao final do partido, creio que irá ganhar a equipe que tem mais a latitude. Cholo, contame para a túa parte tamén como chegan as rapazas aquí, con que ánimo, polo que me acabas de dicir ti mesmo. Ninguén contaba, pero vos aquí estades. Con mucha ilusión y lo que acaba de decir mi compañero, que dos equipos muy igualados, se decantó un partido para cada uno en la liga y al final del partido todo se decidirá. Felipe, as túas rapazas como chegan a este encontro? Bem, temos algumas lesionadas, creio que Chapela igual, temporada larga, pero estão preparadas, nos preparamos bem. Pois nada, moitísima sorte aos dous, e xa sabedes, partido moi emocionante o que imos vivir agora. Nada, deixo vos agora coa segunda semifinal cadete femenina. Bos días a todos. Antes de dar comienzo a esta segunda semifinal, vamos a facer entrega ás campeoas de Liga Prata do seu trofeo e da súa medalla, as xogadoras do Balonmán Porriño. Fan entrega das medallas Joaquín Rocamora, seleccionador junior femenino e adestrador do Atic Go Balonmán Elche, Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán, Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán,
e Laura González, presidenta do Comité de Apelación. Forte o aplauso para estas xogadoras. Que recibirán o trofeo como campeonas de Liga Plata de man de Joaquín Rocamora, seleccionador junior femenino e adestrador do Ático Balonmán Elche. Forte aplauso para todas elas. Por esa consecución do título de Liga Plata. Noraboa. Muy buenas tardes de nuevo. Bienvenidos a este pabellón Gustavo Rodríguez de Tui, donde se vaya a celebrar a segunda semifinal da categoría cadete femenina. Ya tenemos as protagonistas na pista y vamos a comenzar cas alineacións dos dous conxuntos. Comenzaremos cas xogadoras do equipo que hoxe xogarán como visitantes, as xogadoras do Barlaje Asmúbal Meaño. Con número 1, María Beis. Con número 2, Paola González. Con número 3, Carlota Gonzalo. Con número 4, Victoria González. Con número 7, Alba Domínguez. Con número 8, Ainhoa Álvarez. Con número 9, Marta Méndez. Con número 11, Aroa Míguez. Con número 12, Soraya García. Con número 17, Claudia Vera. Con número 21, Iria Padín. Con número 24, Raquel Muñiz. Y con número 89, Noa Rodríguez. Adestrador, Felipe Verísimo. Oficial, Carolina Ferreira. Por parte do Balonmán Chapela. Con número 1, Alicia Barciela. Con número 4, Noa Cusi.
Con número 5, Uxía Sotelo. Con número 6, Sara Méndez. Con número 11, Nayara Barciela. Con número 12, Valeria Chao. Con número 14, Noa Garrido. Con número 12 a 6, Daniela García. Con número 12 a 7, Lucía Rodríguez. Con número 20, Antía Fernández. Con número 21, Chloe Fernández. Con número 23, María Ángel Salazar. Con número 50, Paula López. Y con número 51, Sabela Fernández. Adestrador, Pablo Suárez. Ayudante, Olga María. Dirigirán o encontros colexiados Sergio Murillo e Rubén Iglesias. Auxiliados na mesa por Mara Lago e Sofía Villela. Exercerá as funcións de delegado federativo Aurelio Barreiro. Moita sorte aos dous equipos e que comece esta segunda semifinal da categoría cadete feminina. Boas tardes de novo, xa estamos aquí sentados nos nosos sitios. Estamos de novo Charlie, un servidor, o meu carón Anxo Otero, Panchi. Tras a semifinal anterior, no que o Carballal resolveu con bastante solvencia. Vamos a ver seguramente agora un partido moito máis igualado entre o Chapela, que xa vemos aí sobreimpresionada na pantalla a alineación de todas as xogadoras que van a participar no encontro de hoxe, e o Meaño. Moi boas. Pois sí, eu creo que vai ser un encontro moi igualado. Na Liga gañaron respectivamente nas súas casas cada un dos seus equipos, dos equipos. O Chapela, creo recordar que conseguirá unha victoria por 8 tantos, e o Meaño na volta gañou por 5 tantos. Hoxe, bueno, nun campo neutral, a ver quen gaña. Pois vamos a ver como se vai a desenrolar esta semifinal, que se os outros equipos truxeron afición, a verdad que o Meaño truxo aquí todos os bombos e as cornetas que había pola vila, igual que aquí a nosa dereita que se encontra a afición do Balonmán Chapela, truxo bandeiras e gargantas de sobra para animar as súas xogadoras. Pabellón Gustavo Rodríguez, que luce espectacular, con toda a gran posta en escena da Federación Galega de Balonmán. Mientras se colocan aí as xogadoras, e vemos a afección de os dous conxuntos. Vamos a ver agora como se preparan na pista para arrancar canto antes. Pois que o Chapela tamén vai contar con con unha medallista como é Antía, tamén o fixo o Porriño, tamén o fixo Carballal. Están preparados aí os colexiados para dar comenzo a este partido que arranca en este mismo momento. Un Chapela que comeza atacando aí con Uxía no lateral, e de novo o marcador, están nos tendo aquí algún que outro problemiña no marcador, porque non se resetea, Panchi. Non. Bueno, vamos a ver como os plantexamentos dos dous equipos seguramente non teñan un ritmo tan alto como os dous equipos anteriores pola filosofía de xogo dos clubes,
pero bueno, será un partido muy igualado, a ver quen antes controla os nervos dos primeiros minutos. A primeira parada, neste caso da xogadora do Miaño de María Beis. A ese primer intento, non, pero moi ben xogado por parte do Chapela, aí moi ben o lanzamento de Noa, que detivo moi boa continuidade, vemos, bueno, dous equipos que falábamos, non? Filosofías diferentes ao partido anterior, dos equipos que defenden un pouco máis atrás, vale? Confiando máis seguramente no físico, na forza das súas xogadoras grandes. Que ben Raquel, esta xogadora de primer ano, cadete de primer ano que estuvo tamén disputando ese Cesa de Benidorm o do ano pasado. Que moi ben aí, e de novo comenzan parando as porteiras como no partido anterior. Vamos aí que a porteira do Balonmán Chapela detén o lanzamento de Alba. Vemos aí moi ben, que intensa defensa, moi ben ese movimento sin balón por parte de Nayara, que pon o primer tanto do encontro a prol do Balonmán Chapela. Continúa Raquel. Este partido xa é, como se nota, que foi o partido ás 12:30 da mañán e xa veñen despertas as rapazas, eh? Sí, algo importante, falaba eu dos nervos do principio do partido, levan, bueno, estamos no cuarto ataque, a verdad que os tres anteriores finalizaron con lanzamento claro e con boas situacións, e iso é moi boa señal. Ataca de novo Raquel, que lle mandaba a súa compañeira a pivote a Noa, porse na zona entre os dous centrales defensivos, e vamos a ver agora como prepara aí, que ven de novo a ese balón que recolle Uxía. Vamos a ver agora como sube o balón o Chapela. Dúas imprecisións no pase. Dous balóns que ten o Chapela para porse aí un pouquiño por diante. Temos aí que cambiaron un pouquiño, non, a disposición. Temos aí agora facendo tarefas de mixta a Claudia. Sí, un avanzado, estaban avanzado, pero seguindo a Claudia na permuta. Vamos a ver agora Nayara co balón, que intenta fintar aí, que ven aí, móvese a bola, ollo esa finta aí, 7 metros dictaminados polos colexados. Ese intento de lanzamento aí, vamos como vai Uxía a porse na línea dos 7 metros. Uxía e María, novo duelo, vamos a ver quen sale gañadora. Moi axustado, notase que hai traballo previo, porque xa estaba ali María, pero Uxía xustou un pouquiño máis. Ese balón que vai ao fondo da rede. Bueno, María é unha porteira que coñezo, bueno, por temas de compartir a veces handebolmanía con os nosos equipos e tal. É unha xogadora de moitos reflexos, que traballa máis con explosividade e máis, entonces seguramente nos dé algún paradón por momentos. Que ven agora a situación de Raquel para darlle ese balón a Soraya, a súa compañeira, para que entrar aí esa zona entre 1 e 2. Por o 2-1 no marcador. Vamos a ver como se vai desenrolando, que ven ese bloqueo. Moi ben Uxía, ollo que Raquel quiso sacar esa falta en ataque. Tuvo aí o límite, ¿no? Sí. Pero moi ben, moita intensidade do partido. Vemos aí Carlota para Raquel, Raquel que quere filtrar o balón ao pivote, non o consigue, pero colle ahora, ollo que estaba sola e non se dá conta a xogadora Claudia do Parlaje Asmú Almeaño, que agora sí. He dicho, bueno, antes era un pouquiño fácil, porque tiña moito sitio. Vou facelo agora un pouco máis complicado. Sí, normalmente con moito espacio, con canto máis espacio teñen os extremos, moitas veces errase máis, Iso tamén é verdade. Así que vamos a ver agora como van estos ataques. As xogadoras están moito máis centradas. Aí Uxía, ollo que ven esa pinta de giro de Uxía. Está un pouco despistada, non? Aí a exterior. Sí, a exterior e a dúa deixou na recibir moi cerca, botou en 7 metros, non pensaba que ia facer a finta de xiro, confiouse e cando se deu conta xa non pudo facer nada. Iso yo recriminaba tamén o seu adestrador Felipe. Vemos como move agora o balón para Soraya. Asmú Balmeaño, Raquel, que ten aí a súa compañeira Carlota, de novo Raquel que intenta entrar.
vai a ser un dos aspectos diferenciales no momento no que Raquel comence a aportar goles o seu equipo, que aí atemos que ven a Fito forte. Pues se antes o decimos, antes pasa. Sí, seguramente sexa a xogadora que vaya botar o equipo ás costas cando as cousas se complique máis. É o que falábamos, non? Chapela moi xuntiñas, agora conseguiu penetrar Raquel nun contra un, pero moi planiñas na defensa, e a confiar en, bueno, en que lancen máis de atrás e na súa tamaño, non? Na súa forza, no seu... E agora ese intento de Paula que veu moi ben aí Nayara sola na línea de 6 metros que se vai ao poste. Balón para o Bar Laje Asmúbal Meaño para poder por ese 4-4 no electrónico. Recordamos tamén o gañador deste encontro xogará a final mañán contra o gañador da primeira semifinal que foi o Ferretería Molares Balonmán Carballal, e o perdedor disputará mañán ás 10:30 da mañán ese terceiro e cuarto posto contra o Balonmán Porriño. Estamos aí. Xa está Noa preparada para sacar ese golpe franco. De novo Raquel que ven a finto débil. Ollo ese golpe que no cesa deste ano. Tamén Raquel tuvo un golpe moi grande nesa zona, sí, nesa zona da cadera, ¿no? Non lle permitiu seguir xogando durante casi todo o campeonato de España. Se levanta, tira un poquinho centrado por parte da xogadora de Meaño que quere coller o rexeite. Creo que Meaño ahora mesmo está faltando un pouco máis de continuidade de balón, están xogando moi directas uns contra un, demasiado golpe franco, e cunha defensa tan cerradiña e planiña, eso que máis lle favorece. Aí hai que intentar movelas e poder atacar máis as calles de fora, que seguramente atoparán no momento que empezan a facer. Moi ben Nayara movéndose por detrás de ese avanzado que está facendo Claudia. Está gañando moi ben ese espacio a xogadora de Chapela, que finta moi ben, quere volver, quería amagolle ese pase, non? Aí a Paula, pero non encontrou. Vemos aí as indicacións do adestrador do Meaño. Ataque moi longo agora por parte do Chapela, que quere infiltrar o balón ao pivote. Gírase de novo Paula, e moi ben esta xogadora, que pon o quinto tanto para o seu equipo. Sí, está a facer un bons minutos. Aparte, Chapela notase que, bueno, busca un pouquiño, en canto non encontran, pois van a buscala ela para que lles saque as castañas do fogo, non? Para buscar aí un pouquiño algunha solución máis eficaz. Exactamente. E vemos aí como Raquel se quere levantar, non continúa o balón. Vai cara ao extremo de novo, e agora sí Alba polo corto. E quen de superar a garda redes do Chapela e por o 5-4 no marcador. Partido de moita alternativa, pero moi igualado, Exactamente. E un pouco que falábamos, non? Al final un pouco de continuidade e acabaron aparecendo oco aí no extremo. Ben, se está movendo esta rapaza por detrás da avanzado que ven Nayara. Dedica o gol a súa parroquia de Chapela. Sí. Unha xogadora que está xogando moi ben sen balón, que está respondendo ben a disuasión dos avanzados e dando sempre unha línea de pase aberta para poder finalizar. De novo Raquel que filtra, cara Alba que está vendo moi claro, Soraya que xoga de novo con Raquel que ven a finto forte. 7 metros dictaminados polos colexiados, van a falar aí porque no momento de cerrar di que estaba dentro. 7 metros, conversan os dous, o teñen claro. Sí, o lógico, non? O árbitro de fondo veo que estaba dentro, o de diante viera golpe franco, pero bueno, decidiron o que... Vamos a ver agora Alba de novo a este lanzamento que o tocou Daniela, pero que se vai cara adentro. E agora sí, ese 6-5 no marcador. Baixa de novo defensa o Meaño, Sí, baixa 6-0. Bueno, a ver, estaba llegando a las costas, o que falábamos antes Nayara sin balón, pues pretenden cerrarse un pouquiño, los dos equipos 6-0 ahora mismo. Balón agora que é capaz de transformar Noa tras ese pase de Nayara. Está saltando moito pase agora o non encontrar unha resposta clara, non? Un pase claro cara ao pivote, cara a Paula. Vamos a ver que nos quere preparar agora o Meaño, que cambia a directora do xogo
Que ponga Claudia ahí no centro. Carai, cómo entró agora Paloma nese extremo izquierdo para darlle un aire a súa compañeira Carlota. 7-6, un partido de toma y daca, como se suele decir. Paloma que se mal non recordo, unha xogadora infantil, non? Que non, de segundo ano, e que creo que foi unha das máximas goleadoras da categoría infantil este ano, tendo unha media altísima de goles. Pois seguramente ese revulsivo que quere buscar Felipe nas súas xogadoras. Nada, vamos a ver agora como vai no aí contra Alba, tentándose un para un, tentar pasar da xogadora de Meaño, pero non é capaz, que aí fala co colexiado, que lle indica aí a Paula desde onde se ten que efectuar ese saque de golpe franco. Nayara que cruza aí con María, esa xogadora que vende dentro, balón de novo para Chapela. Non temos descanso, Panchi. No. Ahí estaba... Uy, qué pena, estaba bien lanzado. Es muy bien María ahí. Que xa estaba Camán preparada para parar ese balón aí abaixo á dereita, a súa dereita. Ver agora a Claudia, que ordena aí as súas compañeiras. Comenta allí un secreto a Raquel, a ver que van facer agora. Seguramente teñan algo preparado dos adestramentos. Aí balón para Soraya, que xoga de novo. Ese cruce con Raquel, que pinto forte que vai de novo ese balón cara Alba, que non lle foi nas mellores condicións. E moi ben Noa, que corta. Eu creo que Raquel podría aproveitar que non lle están saindo moito e buscar a veces un lanzamento exterior, que sempre está buscando un contra un, por lo menos por darlle variantes. Que venga agora o balón cara a Paloma de novo. E agora Daniela, que dixo unha vez si, dúas non me vas a volver a meter gol polo corto. Parada, segunda parada xa da porteira do Chapela. Decíamos, sí, Raquel podía buscar un poquinho máis ese lanzamento desde fora. Que venga agora Nayara de novo, pero no primer intento saliu o tiro un pouco centrado. Creo que se escuda un pouco máis ela, non, en volver a caer sensacións. Sí. Facelo mellor, non? Sí, eu creo que está tendo esa calma, non? Pero bueno, con unha defensa tan planiña, se non vas a topar situacións, obligar a salir un pouco a veces. Aí a temos, e de novo un tiro moi centrado. Sí que saliu ben, non? Saliu ben desa finta, pero... O tema é que está pegándose moito para lanzar, non? Entón, se queres lanzar non te pegues tanto e así lanzarás un pouco máis cómodo, non? Que non teñas ese contacto encima. Pero bueno, o que falábamos, non? A dinámica do encontro anterior coa deste encontro, en este encontro as transicións rápidas non as hai por ahora, por lo menos. Dous equipos que van a traballar en posicional todo o encontro, ten toda a pinta, non? Defensas duras, xuntas, e despois con calma os ataques. Mirábamos aí agora a Raquel, que intentaba cortar ese balón, e despois moi ben a axuda da súa compañeira. Ollo aí Raquel agora, que busca moi ben ese un para un e termina nunha situación de lanzamento con contacto que os colexados dictaminan como 7 metros. Será un cambio de porteira. Vemos que vai aí, entra na pista a porteira do Chapela, que entra na pista Alicia, de novo Alba. Ollo que están aí, entran as mopas para limpiar, para que a pista esté nas mellores condicións posibles. Vemos como Alba, lanzadora, deixou o balón no suelo para non ter na man. Rutinas de lanzadores, non? De cada un gestiona as súas maneiras. Iso, cada un ten as súas manías, os seus rituales. E vamos a ver, porque agora funcionoulle perfectamente a xogadora do Meaño, que tirou con moitísima calma, pero que localizou o balón moi ben. Sí, como se non fora con ela o lanzamento, non? Verdad, plan, bueno, aí parecía. con toda a tranquilidade do mundo, bueno, aí vai, a escadra. Así tirabas tú os penaltis tamén, Sí, pero por fora. Tiramos bastante mellor estas xogadoras que están xogando a semifinal cadete. E vemos agora como ese lanzamento de Noa Cusi, que se vai o Pau, e lle dá de novo unha oportunidade ao Meaño para por o empate no electrónico. Anima a parroquia de Meaño as súas xogadoras para que consigan o gol. Vemos aí como moven o balón de novo Soraya. Soraya con Claudia para Raquel, que intenta fintar o débil de novo. E agora está... Parece que iba ao centro, non estaba moi segura, e agora indo cara
Caro Débil está indo con moita máis forza. Sí, acabaron de cerrar casi 3 xogadoras a un tempo. Aí é onde ten que buscar un pouco a continuidade. Está ben atacando, pero bueno. De novo Claudia para Soraya, que busca aí ese espazo entre V2. Alba non o mira claro. Levantan a man os colexados. Raquel, que quere fintar o Débil, pasa ya outra vez de novo. Que ven esa intentona de Claudia para entrar polo centro. Pero ese me teño que xogar, digo que vai tirar Raquel agora, Sí, o xogará para o extremo. Aí a temos, ese balón xa non pode volver, que no último pase, casi se cola. Aí polo único oco que había entre o poste e Daniela, pero ese balón sale rexeitado cara fora. E outra ocasión que rexeita o Meaño para por o empate no marcador. Sí, bueno, a igualdade sigue sendo máxima, pero bueno, o Chapela sigue mantendo esa diferencia dun gol. Ahora se consigue conseguir, bueno, dos planteamentos parecidos, non vemos, non? A defensa de 6-0 xuntiñas, Con moitas axudas. e obligando a dar un pase máis que non o están atopando ahora mismo. Pues ahora que está aí no campo Lucía, lateral esquerdo que ven Nayara de volta, moi ben esa man aí o bote de Raquel, que collo, balón, recupera o esférico para o Meaño e Claudia, que volve a dirixir as súas compañeiras. Sí, o cambio defensivo claramente veulle ben a Meaño, non? En que iniciou con 5-1 e Nayara lle fixera dano xogándose en balón, e agora a Nayara costalle máis, non? Unha defensa máis cerradiña, non ten tanto espacio para o seu xogo máis eléctrico, máis explosivo, e estalle costando. Vamos agora, aí Raquel co balón que quere fintar, finta a Nayara, se levanta e balón por fora. Decías tú, Raquel, está indo moi directo, non? Sen haber unha elaboración previa. Non se pode buscar todo iso dun xeito tan directo, porque vai ser seguramente contraproducente. Sí, e sobre todo a larga, ao final do partido vai chegar reventada, o sea, porque está cansancio, perdendo aí enerxía de novo, balón cara a Paloma, que esta vez sí e quen de marcar, e de por 8-8 xa pasado o Ecuador desta primeira metade. Minuto 16 e medio casi deste encontro. Máxima igualdad no 40-20 deste pabellón Gustavo Rodríguez de o Concello de Tui. Ben, ahora Raquel atacou ben o contra un e dou a continuidade ao extremo e atopou na Paloma outra vez. E ese cambio defensivo estaba dicindo Felipe aí a Soraya que aguantase un pouquiño, que non fora tan rápido a axudar aí, e que ven de novo a Calle. Moi ben Lucía ganando ese espacio entre V2. Pouco tibias aí, non? Un pouco tibias, sí, de Alba, non? E máis, se non chega a ser gol, o árbitro estaba preparado para pitar os 7 metros pola axuda interior. Eu creo que vai ser un encontro, vendo os plantexamentos defensivos, que no que se van a topar moitas situacións de 7 metros. Ao estar tan planiña na línea, esas situacións de axuda sempre van a ser por dentro. Moi ben, agora esas axudas, o igual que mencionábamos a Isma, o adestrador do Porriño, no partido de antes polas desigualdades, tamén o vamos a mencionar agora, precisamente porque o ser un partido no que previsiblemente temos agora o fallo de Paloma, que se escapa por riba do Longueiro ese lanzamento, decíamos, ao igual que a clave está nas superioridades ou nesa xestión, sí, dese espaciales, deses momentos de partido, tamén o están os lanzamentos de 7 metros. Sí, tal cual, o sea, son todos esos pequenos detalles que ao final marcan a diferencia, ¿no? Nos partidos igualados, está claro. Non, ao final un fallo de lanzamento de 7 metros dun lado, antes houbo o Pau 3, non? Pero menos mal que a diferencia do marcador é amplia, pero se chega a ser un partido igualado, seguramente esos 3 fallos en contra, 3 fallos do outro lado, o sea, 3 goles no outro lado, a diferencia xa non sería a mesma. Pois move de novo aí Carlota, que xa descansou o necesario. Volve aí a dirección os mandos do seu equipo, que busca e tenta finta, que ven agora que vai a ter un aire Raquel, porque miramos agora, non está en imaxe, pero miramos que se sacou unha das súas zapatillas, esperemos que non sexa nada. Balón para Soraya de novo, Carlota que tenta atacar, Paloma que está aí nese lateral esquerdo que busca, volve de novo ese balón cara a Claudia, e parada de Daniela, que vai a buscar aí o balón a esquina
deste pabillón de Tui. Estuvo ben xogado, houve continuidade de balón, bueno, tempo morto de Chapela. E vamos a ver que lle di o adestrador de Chapela as súas xogadoras. ¿Me escucháis, por favor? Por favor. Cada vez que mandamos una jugada, sube arriba. Paula, trabajo aquí, fijación y 2 contra 2 en este lado. Punto y se acabó. Y con continuación al lateral de aquí. ¿Entendido? Nada más. Solo con tranquilidad. Movemos el balón de lado a lado. Damos una vuelta y a partir de ahí manda una jugada. Nos sube, jugamos por detrás del avanzado. Lo hemos ensayado, chicas. Lo hemos ensayado. Vale, así que con calma. Vamos, chicas. 1, 2, 3, Pois aí temos ese tempo morto solicitado polo Chapela. Está moi ben pedido polo tema de volver a recordar un poquinho o plan de partido e sobre todo por ese cambio defensivo que lle estaba facendo bastante máis daño, non o Chapela, simplemente ese apunte de decir, oye, mira, que a segunda, a defensora sobre todo da zona esquerda do noso ataque transforma e vai cara ao avanzado. Entón damos un poquinho máis de calma, damos máis mobilidade a ese balón para buscar o máximo. Vamos a ver. Sí, xogar, pediulle xogar sen balón por detrás do avanzado, iniciar con 2 contra 2 de continuidade, bueno, vamos a ver se levan a... E ven agora Lucía que lle filtra ese balón a Paula que se xira. 7 metros. Esa diferencia física de Paloma e de Paula e sobre todo tamén a idade, non? Decíamos antes. Vamos a ver como se desenvolve este lanzamiento de 7 metros mientras sale de nuevo a Mopa. Bueno, un pouco que decíamos, ¿no? Al final buscaron o 2 para 2, coa pivote que falábamos ao principio que iban a buscala seguramente durante moitas veces durante o encontro. É unha pivote forte que consigue gana ben a posición e despois para parala, como non teña moitas axudas, vai conseguir. Parada ahora da portera, ollo que no acolle ese e volve a pitar un 7 metros por esa posición, ese balón adaptado que indica o colexado que tiña a xogadora Ainhoa Cusi. Vai o lanzamento de 7 metros María Ángel, que se enfronta de novo a María e toca o balón pero non é quen de paralo. Mais 2 para Chapela. Sí, un amago a ese rexeite, non? Que parou na moi ben María, pero perxou non moi ben a xogadora de Chapela e conseguiu sacar o... E agora Nayara que se vai sobre Soraya, reacciona rápido o adestrador do Meaño que mete a Raquel en pista, ollo sé, esa blocaxe. Vamos a ver se ven as súas compañeiras do Chapela. A compañeira adiantada prefieren ter un pouquiño máis de calma. Paula que se vai cara ao extremo dereito. Un pouco precipitada a xogadora de Meaño, non? Estar unha menos con ese lanzamento, pero bueno. Lucía aí que quere tamén, non? Un poquinho de precipitación cando... Sí, tan unha máis, teñen que... elaborar un poquinho máis o ataque. A ver... Teñen a pivote no extremo. Paula de novo Nayara que quere xogar aí. 7 metros de novo por ese golpe na man que recibiu a xogadora do Chapela, que recibiu Valeria. E agora de novo parada de María. O lanzamento de María Ángel. Moi boa parada, aguantou ben, foise con todo aí a súa dereita e sacou un bo lanzamento. Hai mixta ahora con Raquel, mentras están polo menos mentras están unha máis. Vamos a ver agora como se vai a desarrollar este último ataque aí xa recuperan as xogadoras. Vamos a decir este último ataque casi en inferioridade do Meaño e de novo ese lanzamento polo corto que para Daniela. A ese cambio tamén de posición que ahora vemos que a que ocupa o lateral dereito é Raquel.
Sí, bueno, estaban en mixta, recuperaron ahora todas las xogadoras. Imos ver como comeza. Baixou un pouco o ritmo de goles, non? Que levaban ao principio, normal tamén. E ahora mete un impar este Pollo ahí, profundo. ese agarrón polo cuello de Soraya. Moi inteligente tamén Nayara, querendo buscar forzar, non? Eses 2 minutos, así que vamos a ver agora. Sí, o adestrador de Meaño pedíalle xa antes ese que meterá ese impar, pero eu creo que se precipita moito porque está moi lonxe da portería. E claro, chega tarde. Dalle tempo a reaccionar a Nayara para esquivala e, bueno, ainda por riba sacou unha expulsión. Pues vamos a ver agora cómo solventa esta superioridad de falta en ataque. Un pivote ahí por ese desplazamiento. Muy atentos os colexiados porque sí que Paula entregou aí esas mans, non? Ademais en unha situación, non? O bloqueo do pivote iba a ser moitísimo máis cando hai unha defensora menos. Sí, ao final vai ser un partido que na liña o traballar así me ven. Claudia. Que pena, pero foi moi ben. E que parada de Daniela, moi boas accións as dúas. Tanto da xogadora do Meaño como da porteira do Chapela. Bueno, o que dicía era que vai haber moito traballo pos colexiados na liña, non? O ser tan cerradiños, están xuntas, aí vai a dar moi pendientes e están a facer moi ben, a verdade. Pois que siga así o traballo dos colexiados. Vamos a ver aí de novo como lle obligou o María a xogadora do Chapela, a Noa, que fixera ese lanzamento, que tivera que axustar moito porque se foise con todo con ela, con ese impulso o pau largo. E vamos a ver agora de novo ataque nesta inferioridade do Meaño. Balón para Alba, que xoga con Claudia. Paloma aí que tenta gañar cara fora, deixa a xogadora do Chapela. Ollo, porque senón a solta de todo, pois podía ser incluso 2 minutos, Sí, estuvo aí. Agora se recupera aí, vai se girar, non me capaz, moi ben as axudas. Aí entre Paula e María Ángel. De novo Raquel, que busca, que ven aí, que se quere levantar. Un poquinho nunha guerra pola súa conta. Sí, o que falamos, non? Moi directa, moitos golpes francos, moitos, pouca continuidade, pero bueno, ahora en pasivo a ver como tal. É verdad que levan os dous equipos 5 minutos sin anotar gol ningún dos dous. Golazo de Alba. Sí, señor. Como cambiou, non, o lanzamento. Xa tiña a porteira, a verdad que variou moi ben, cambiou aí abaixo largo a xogadora de Meaño. Alba é unha xogadora moi grande, zurda, xoga no extremo, pero cando xoga no lateral é unha xogadora que de lanzamento exterior podía aportar moito e acaba de demostrarlo cun auténtico golazo en pasivo. Pois vamos a ver agora aí Nayara, que agora está descifrando un poquinho mellor esta defensa 6-0 do Meaño. E aí ese erro na recepción, non hai nada. E os colexiados pode volver o empate electrónico. Moi ben aí esa... Está moi ben xogado, está moi ben, a pivote tiña moi ben ganada a posición. E aí o que sempre pedimos aos pivotes, non? Mellor o pase en bote, se pode ser. Claro, senón que se son pivotes moi altos, eses balóns arriba son moi sinxelos, pero é moito máis complicado para a defensa eses balóns abaixo, non? Busca a Paloma aí, ese golpe, acaba de levar Noa. Nada, non é nada. De novo Raquel, que busca finto, que ven esa finto débil. Non sabe por onde foi, Lucía non sabe por onde lle saliu, Ainda está a buscar. De novo Raquel, finto a punto forte, balón aí cara a Soraya, ese balón dano largueiro, ese balón que volve a coller Carlota. Vamos a ver esta locura de ataque. Paloma, Carlota devolve aí para Claudia, que busca o chute, 7 metros por esa defensa interior. Acaban de sacar petróleo as xogadoras do Meaño. Sí, porque viña dun lanzamento errado aquí no extremo dereito moi cerrado, que pelexan moi ben o rexeite hasta o final, e bueno, sacaron petróleo, para igualar, a ver se Alba coa súa calma. Xa pitou aí o colexiado, vai Alba e de novo. Oye, porque acaba de darse unha situación un pouco curiosa. Parecía que Alba iba a deixar o balón no chan e xusto pitou o colexiado e non o deixou, porque senón hubiera sido... Eu creo que foi casualidade, porque ela non tiña claro se pitaran ou non, porque foi un pouco tal. E ainda así non se puxo nerviosa e conseguiu lanzar e conseguir o gol. E de novo
De novo María que lle obliga aí a Noa a axustar moitísimo en ese intento por axustar a xogadora do Chapela, que leva o balón xa fora da portería. Alba que pide aí un poquinho de aire. Faltan un pouco máis de 3 minutos para acabar esta primeira metade. Vemos a polivalencia de Paloma, ¿no? Empezou no extremo, xogou no lateral esquerdo, xogou ahora no lateral dereito. Balón para Carlota aí de novo. Aí, vamos a ver Raquel. Ollo que se quere levantar. Agora sí. Ese lanzamento de media distancia do que falábamos antes desde 8 metros. E Ollo cambiando tamén o lanzamento, porque todos os lanzamentos que errou foron ao seu lado dereito, ao lado esquerdo de Daniela. E agora aloxa o balón ali o largo, que xa estaba Daniela preparada, pero non chegou a cubrir. Pero primeira vez que o Meaño se pon por riba. Sí. Unha boa remontada que Chapela leva, bueno, ahora, se mal non recordo, creo que levaba tranquilamente 8 minutos sin anotar gol o Chapela. O Chapela quedouse en ese tanto número 10. Esta última acción vimos como iniciaron un pouco máis movimiento, e despois Raquel recibiendo en carreira e tal, pois pudo ser máis perigosa. Ollo Carlota aí, que quiso sacar un pouco de maxia con ese amago de cruce, despois buscar o un para un ca defensora do Chapela con María Ángel. Raquel que move o balón cara Paloma para Soraya que ya devolve a Raquel dende o curruncho. Ollo aí que vai Carlota de novo, Carlota para Claudia que se lle escapa ese balón, aí que pena. Sigue aí máxima de igualdade. Sí. Pero primeros 28 minutos. Pero bueno, parece que ahora están dando un pouco máis de continuidade, acaban de atopar unha moi boa situación. Magua que se escapou aí ao final a Claudia. Pero a clave está neso. De novo Noa, ese golpe, esa situación se castiga moito. Foi sen querer, pero E ollo que Soraya leva xa 2 exclusións neste partido. sí. E vamos a ver agora se Nayara é quen de superar a María. Anima a bancada do Chapela a súa xogadora. Fallo propio a parroquia de Meaño. E o duelo leva a central do conxunto redondelán. A ver ahora a xestión esta de un máis de Chapela, se consigue, bueno, xa remontou outra vez, non? Ese 10-11 pasou a este 12-11 e ahora queda un minuto e medio para rematar esta primeira parte, a ver se consigue, bueno, aproveitala de verdad. Aí, a verdade pero que en ataque estaba encontrando situacións, solo que non estaba acertando en canto ao lanzamento. Pero aí que ven Carlota que gañou cara a Claudia. Pero lástima ese lanzamento para os intereses da xogadora de Meaño, porque foi detido por unha porteira que está a un moi bo nivel como é Daniela Oxe, que está facendo intervencións, a verdad que de moito mérito, Sí, está tendo un bo encontro. Bueno, creo que ambas porteiras, non? Están facendo un bo partido. Que ven agora aí, ollo que puido estar ao borde da falta en ataque, que ven Raquel chegando despois de que chegara Carlota tamén. E Paloma aí para forzar esa falta en ataque. Bueno, desde a miña humilde opinión, eu creo que a primeira tamén podía ter tranquilamente falta en ataque polo ombro, pero bueno, a segunda xa foi moito máis clara, Raquel sacona moi ben. Seguramente ahora o adestrador, bueno, aí o vemos. Vemos como Felipe marca e deixa esa tarxeta para solicitar o tempo morto. Vamos a escoitar o adestrador do Meaño. Pois parece que non podemos escoitar, aí temos un problemilla técnico, non podemos escoitar as indicacións do adestrador. Aí creo que lle van a encender o micro, ¿no? Aí ese era o problema. Non lle demos o botón. A culpa foi nosa. Pedimos disculpas á afición do Meaño que está na casa. Eu creo que unha estrategia. Quando armar os braços, entra, Paloma. Armou o braço, mirou, entra. Desmarque. Ok? Terminamos em ataque com o balão, vamos.
Decías, Panchi. Nah, eu creo que era unha estrategia para que Chapela non estuvera mellor con pinganillo para que non lle contara o que iban a facer nesta últimas 15 segundos, non? Pois pode ser, porque ademais date conta que é unha situación tamén complexa, porque están con unha xogadora menos, hai mixta sobre Raquel, entón vamos a ver agora que vai pasar. Seguramente Raquel vai acabar marchando ao extremo ou desdoblándose para poder salir, ou sería algo que Temos que teñen Paloma inicia no extremo e Claudia na dereita agora. Antes estaban ao revés. Aí se lle escapa o balón, ollo. Ahora vai Quedan a sacar 4 Raquel. segundos, moi ben Raquel, que perde ese balón. Non vai a dar tempo moito máis. 2 segundos. Remata esta primeira metade. Moi ben a defensa do Chapela. Tamén moi ben a iniciativa das xogadoras do Meaño. Chegamos ao descanso con 12-11 no marcador a favor do Balonmán Chapela. Deixamos que os adestradores den as indicacións pertinentes neste tempo. Vos deixamos aí cas imaxenes desta primeira metade e tamén con ese produto que temos na Federación Galega de Balonmán, ese tira resinas, espléndido produto para quitar as manchas tanto da pista, da roupa, como dos balóns, desa pega que sempre é complexa e complicada de eliminar. Así que con estas imaxes vos deixamos e volvemos ao principio da segunda metade.
Bueno, hola de novo a todos, estamos aquí no descanso desta segunda semifinal cadete femenina. Estou con Nico e con Tomás, xogadores da base do Balonmán Tui. A ver, Nico, contámete un poquinho como é isto de ter unha Final Four na casa. Ben, pois un pouquiño nervioso, xa que poucas veces hemos tido unha Final Four aquí, pero ben, a experiencia ben. Tomás, pola tarde xoga Tui, pola tarde imos a animar aquí ao máximo. Como vemos aí, como creemos que vai estar o ambiente pola tarde? Bien, esperemos que esté lleno de gente animando al Tui. Yo quiero que gane el Tui. No sé qué decir. Vale, e agora unha cousiña, porque claro, estamos aquí nun evento, nunha Final Four, pero claro, non nos podemos esquecer que mañán é o día da nai. Claro, e que facemos? A ver. Sí, claro. ¿Qué lle dirías? A ver. Que lo pase muy bien y que es la mejor madre del mundo. Por favor, un aplauso, por favor. Ti, Tomás, que lle dirías? Mira, ti imagina que hoxe é o día da nai. Vamos a poñer que hoxe. Hai moitísimas mamás. Ti que lle dirías? Tanto a túa como as mamás que hai hoxe aquí. Lle diría feliz día da mai y le daría un regalo. Daríalle un regalo. Vale, deixámolo aquí e imos agora coa segunda metade da semifinal cadete femenina. Da segunda semifinal da mañán. Sabemos aí a afición do Chapela que está animando aí o que están vendo nas vosas pantallas na casa. Está salindo tamén neste vídeo marcador do pabellón Gustavo Rodríguez de Tui. Tiñamos que falar aquí cos nosos compañeiros de imaxen. Tiñamos que dar un pasiño máis e mellor por unha kiss cam destas. Tamén, verdad, sí. Algo hai que seguir innovando, algo temos que facer, pero non era malo, Sí, estaría entretenido, non? ou algún reto ou algo. Nos o lanzamos a ver se o recolle alguén. Pues aí tamén as xogadoras do Carballal, mentras fan uns exercicios aí para volver a estar activas as xogadoras do Chapela. Máxima igualdade, Panchi, para agora. 30 minutos, quedan 30 minutos, a igualdade é máxima. Ahora as afeccións, tanto por un lado e do outro, que hai bastante numerosa, verdad? Seguramente xogan un papel fundamental para animar e apoiar estas rapazas. E a ver quen se leva ao encontro. Pois vamos a ver, aínda que os equipos son xeográficamente están moi cerca. Meaño, por exemplo, vai quedar hoxe aquí a dormir en Tui, iso fará que a afición tamén se quede. E agora tamén, antes, neste ratiño que tuvemos para poder estirar un poquinho as pernas, beber un poquinho de agua, e ver o fantástico ambiente que hai aquí, que xa deixou de chover aquí en Tui, aínda que o día está un pouquiño cuberto. Achegáronse xogadores dos equipos masculinos, sobre todo de aquí de Tui. Vemos aí o adestrador do equipo cadete en pantalla, Pablo Gándara. Iso sempre moi bo, porque aquí pola tarde hoxe recordemos que moveronse un pouquiño os horarios para non interferir con ese partido do Porriño Elche. Despois veñen os xogadores, vai ser unha gran semifinal nese partido que enfrontará o Lalín e o Culleredo, que tamén tuveron ese partido de disputa no playoff para a Liga Oro. Despois xa vamos a ter ese encontro
no que se vaya a encher o pabellón, o que alguna persona por aquí xa me dixo que van a vir todos os equipos da base do Tui, incluso os primeiros equipos con os pais e todo para apoiar os seus xogadores. Así que este pabellón Gustavo Rodríguez, que está collendo un color absolutamente maravilloso, pola tarde vai ser un auténtico fervedeiro, eh? Sí, tal cual. O sea, hoxe é un día de semifinais, ¿no? Por la mañán as femeninas, por la tarde a semifinal do Porriño contra o Elche, a ida, e despois as dúas masculinas aquí, que seguramente isto a reventar apoyando sobre todo ao Tui, ¿no? Que é o equipo local. Nos estaremos aquí para contalo cuando arranca esta segunda metade desta semifinal, como ben decía Panchi. E vamos a ver agora aí as xogadoras do Meaño movendo. Paloma, que está aí de volta. Sí, que empeza unha menos, empeza Raquel no extremo. Era un pouco o que decíamos antes, ¿no? Que empezara aí no extremo para poder aproveitar que Sala, ou incluso Ollo. Raquel finaliza moi ben desde o extremo. Sí, o que iba a decir eu. Xa recuperan. Aí vai Raquel, que quere fintar. Moi ben. Moi ben, Noa, outra medallista. Noa e Antía, están aí as dúas xuntas, a xogadora número 14 e a xogadora número 20. Esa medalla de plata que teñen por aquí a dous integrantes dese corpo técnico. Está a adestradora e tamén estaba aí o delegado. E aí, ollo aí ese contacto 7 metros por parte de Noa, que se lamenta. Dicíamos, estaba tamén o delegado Alberto Rodríguez mirando pois as súas xogadoras, non? As que foron as súas xogadoras neste pasado cesa de Blanes. E vamos a ver se non perdeu a calma Alba. Sí, a ver se chega na mesma dinámica de... E agora vemos como pousa o balón, que antes non o pousou, E xa lle o colexado facer ese ritual. E agora non. Agora é Alicia a que para ese balón, a que detén ese lanzamento celebrado por todas as súas compañeiras. Imos alá. Vemos que hubo cambio, ¿no? Na portería de Chapela, sin embargo na de Meaño sigue María. Que ven ese corte de Paula, mellor todavía parada por parte de María. Ollo aí que hai doble, sí, colleu ese balón aí, despois volveu a executar o bote Noa. Vamos a ver tamén. Bueno, Meaño moveu o banco, saliron xogadoras, cambiaron de posición. Os primeiros cambios que meteu Chapela foron agora para deixar sobre todo a Nayara, entendo, no, que este un poquinho máis fresca cara ao final do encontro. Sí, lembro que tamén iniciou o encontro Uxía no lateral esquerdo, agora está a descansar. Que ven aí ese intento de Alba, que se escapa. Pegadiño o poste. Vamos a ver agora. Balón para Antía. Antía é unha xogadora que, a pesar de ser infantil, ten unha finta moi boa. Balón para Noa de volta e agora sí supera a María. 13-11 no marcador. Primer gol desta segunda metade, transcurridos 2 minutos e medio deste encontro, desta semifinal. Sí, sigue un pouco a dinámica, non, do final da primeira parte, con pouco intercambio de goles por agora. Bueno, acaban de chegar os 2 primeiros goles de cada equipo. Bueno, primeiro de cada equipo. É moi boa acción de Paloma tamén, a infantil de Meaño. Pois este partido, que seguramente se vaya a decidir e que haya que ter moi en conta o tema das pérdidas, pero agora están volvendo o mismo que estaban utilizando na primeira metade, como era esa conexión con Paula no pivote por parte das xogadoras do Chapela, que lle resultou moi ben e que agora, pois, bueno, parece que tamén lles está resultando, non? Sí, eu creo que Paula non vai descansar en todo o encontro, Pois esperemos que teña forzas suficientes, que seguro que sí. Que ven Raquel agora. Ai, lástima que se vai o Pau, ese balón dalle na perna agora a Claudia. Eu penso que ese balón se foi o Pau, porque se non foi Paula, tuvo que ser a súa compañeira María Ángela, que lle fixo aí un pequeno blocaje, non? Sí. Pero bueno, un pouco que lle pedíamos a Raquel na primeira parte, non? Ese lanzamento exterior, agora chegou aí no minuto 4. Está ben intentado, mala sorte que foi o Pau, pero está ben buscado. Que ben, agora ese se foi un cúmulo de ideas que non chegaron a bo porto. Unha lástima. Ten que ter en conta que a ela van a cerrar
2, 3 xogadoras, o sea, ten que darse conta que se solta o balón vai encontrar seguramente unha compañeira que con mellor situación. E ademais, iso vai facer que despois sexa máis peligrosa, porque vai a Claro. máis continuidade, a defensa vai dudar, e despois terá ela, que agora 7 metros no, e despois decíamos iba a ter Raquel moitas máis opcións. Sí, sí. Ataca Volveu o Xio ao lateral esquerdo de Chapela. moi ben aí, buscado tamén esa zona 1-2, 15-12 no marcador, chegamos en apenas 5 segundos aos primeiros 5 minutos deste encontro. E vamos a ver agora que fai Raquel, que é seguido porque ven Raquel, agora así como asustou, celebra con rabia, non solta así esa pequena presión que podía ter a xogadora. E vamos a ver, porque como isto vaya así, vamos a estar disfrutando desta xogadora o resto do encontro. 15-13. Vamos a ver agora. Aí o bote de María Ángel, que vengo, cambia aí no último momento ese lanzamento. Sempre complicado iniciando desde a dereita, buscar esa orientación para poder lanzar, e sacou un moi bo lanzamento. Se dá pouco valor, non, a eses xogadores que xogan na dereita. O decíamos tamén na fase de autonómica, de primeira autonómica, ese rol que cumplen os xogadores defensores, non? Tamén ollo que vai Noa que xoga con que velo corte aí de Paloma. Sí, señor, Sí, sí, sí. Vamos a facerlle aquí unha pequena puntualización. Eu penso que Sergio non o mirou porque mellor estaba correndo, pero Noa fixo un bote un pouquiño elevado, non? Digamos, pasoulle ese balón por riba da cabeza incluso. Tiña que haber sido... Bueno, a ver que o repliegue foi bo, que é importante, non? Vemos a Meaño un pouco, a mellor máis precipitado, xa tuvo... Que ben, Raquel, ahora, madre mía. E iso poderían ser 2 minutos, non o consideran así os colexados. Ollo que Raquel está entrando nunha dinámica moi boa. Moi boa esta xogadora, esta interesante xogadora do Meaño. Vamos a ver agora. Balón para Noa aí, que é moito de facer este tipo de accións a xogadora do Chapela, Está ali, parece que... ¡Bum! ¡Hala! Para dentro. Aí Noa a facer ese 5-1 agora sobre... Bueno, o primer cambio, non? Defensivo de Chapela en todo o encontro, non? Meaño sí que xa foi alternando máis os dous sistemas, a ver que tal lle sai a Chapela. Eu creo que este cambio igual propicia que Raquel teña máis espacio. Entón non sei se será mellor de cara aos intereses do Chapela. Ollo aí. Ben aí. Esa falta por parte de Noa. Vamos a ver aí, pide 3 metros Raquel. Decía a súa compañera, pero colócate aí, E de novo Claudia que vai lanzar. E adentro. Sí, señor. Sí, señor. 17-15. No marcador. Vamos a ver agora. Moi ben xogado, boa continuidade da xogada de Meaño, e Claudia finalizando moi ben aí ao largo arriba. A verdad que está sendo moi eficaz a xogadora do Meaño. E aí ese balón de Antía que se lle cola entre as pernas a María. Que lle dice aí, lle dice o adestrador, aí un poquinho máis de intensidade, ¿no? Aí Claudia de novo. Esta vez para Alicia. O partido ahora está se rompendo un pouco, non? Está tendo diferentes alternativas. Vamos a ver que prepara Chapela para este ataque. Move o balón Chapela, Noa que intenta facer ya de antes a Carlota, pero que lle dice que no. E ollo onde aloxa tamén ese balón agora a xogadora do Chapela aí na base do pao. Esa 9-15. Sí, está máis como Chapela nestos minutos. Meaño a nivel defensivo está lle faltando máis contundencia, máis intensidade, non? Que non, bueno, xusto iba a decirlo. Vamos a ver agora, porque por iso todo que comentamos, Felipe solicita tempo morto para o Barlaje Asmú Valmeaño. Vamos. Chicas, vamos! ¡Ey! Claro! Vale, o partido se gana
com 60 minutos. Aqui, a ver. Em ataque. Vale. Em ataque. Então 5-1 na hora. Vale. Esta tiene aquí mucho hueco. Efectivamente. Me juego yo ahí. Efectivamente. Carlota, aperta um pelinho solo aqui. Vale. Essa tens que vir. E recebe em carreira aqui e joga. Vale, Noah. Pode se meter aqui desse lado. Vale. Vale, pode começar aqui, Noah. Quando o Carlota passa o balão, tu sale. Vale, esse é um desplazamento aqui. A lateral esquerda, Raquel. Tu sale aqui. Vale, e recebe em carreira. Vale, ei, bom um tiro ali. Vale, pode seguir. Vale, vale, vamos sim, Kai. Pois aí temos as verbas de Felipe, do adestrador do Barlaje, Asmú Balmeaño, indicándolle as xogadoras ese cambio defensivo, non, do Chapela, dicíndolle Raquel apuntando tamén, oye, que mira que aquí temos moito espacio, precisamente no lado dela, non, é onde hai un poquinho máis de oco. Hacia o extremo, sobre todo, non, que estaban cerrando a ela o que pintaron, pois dixo Paloma, pois non vamos facelo así porque eu acabo de mirar moi claro, non? Gardámoslo para seguinte. Efectivamente. se o podemos guardar e sorprendemos despois, pois para adiante. Moi ben a decisión desta xogadora. Vamos a ver agora que propón aí. Bueno, ten un buquiño máis pechadiño, non? Sí, máis arroupado. Que ben, Antía. Pero Antía está facendo moito dano nestos minutos, E que ademais, bueno, enténdese moi ben, non? Con Paula, Capivote, que ven agora Paloma de novo. Madre mía, vaya cousa de infantiles. Sí, aínda que estemos nunha semifinal cadete femenina, pero son as que están asumindo, Estaba pensando ahora mismo a mesma frase, cousa de infantiles. Isto é cousa de infantiles, vamos a ver a quen responde. Se volve a ser Antía. Baixa xa 6-0, aí está vendo un poquinho máis que palabras nese 6-0, balón para María Ángel, non veo a súa compañera que está totalmente sola aquí no extremo dereito. Aí Antía sí que ve a Noa de novo pisando por parte de Noa, outra infantil do Chapela, xa dicíamos antes. Aí vai, agora non ten freno este partido, que ven parado por parte de Noa. Saca aí Paloma Carlota para Raquel. Vamos a ver con qué nos sorprende agora Raquel, que vai buscar un para un, tenta un para un, o punto débil, que ven. Moi ben, esa sanción por ese agarrón por detrás. Pero moi ben a xogadora do Meaño. E moi ben a finta de Raquel. Sí, aparte Raquel é unha xogadora moi grande e tal, forte, pero que tamén ten a súa explosividade. Entón, claro, unha xogadora foi un pouco máis lenta, sigou agarrando e exclusión clara. Pois move Carlota nesta superioridade que ten o Meaño. Balón para Alba, que o mete dentro, que axusta máis o partido. Como cambiaron as dinámicas agora. Sí, momento importante esta superioridade, non, de Meaño para aproveitar e igualar o encontro. Vemos agora que están aí un pouquiño dubitativas as xogadoras do Chapela. Fai un cambio, volve a entrar Nayara, que lle fai un pase a Noa, que lle fai unha espaldiña, está como duro este unha espaldiña. Noa de novo que busca, balón para Paula, que está no extremo. Ollo que ven esa man o bote de Carlota. 2 minutos. Aí van a estar os 2 minutos por non deixar o balón no chan. Moi claros. Sí, a xogadora non fixo con mala intención, pero hai que recalcar sempre que o balón hai que deixalo ben no suelo para evitar estas situacións, porque ao final estás prexudicando o outro equipo e o teu equipo. Pois, se antes decíamos no partido anterior, ao principio do partido, que Claudia rexeitou tirar con tanto espacio, se suele decir tamén que ahora con moito espacio. Oi, aí que ven ese pase que a man esquerda de Claudia. Non quería agafalo, pero suele pasar que cuando son 4 defensoras ou defensores, normalmente o xogador relájase un poquinho máis a hora do lanzamento. Sí, falábamos, non? O extremo con moito espazo. Ao final, cando lanzou máis pechada, meteu no moi ben. En este con máis espacio, máis tempo para pensar, ao mellor. Volve Antía aí a pista de novo. Ollo que intenta Nayara ganar. Aí ese espacio, Noa que vai cara fora. E parada de María. Ese balón que lle rebotou na parada a Noa. Saca de banda. Sí, eu creo que Chapela aí ahora, bueno, é normal, non? Son rapazas cadetes, ganas maiores como para non facer as cadetes. Pero con 4 na pista, mellor non ten que ter prisa tampouco finalizar, que non fixo ben, pero que ven Raquel agora.
como aproveitou esa finta. Está sendo un pouco a xogadora que está levando máis peso, non? Do equipo. Ollo que se apreta isto. Recuperan unha xogadora o Chapela e tempo morto solicitado polo conxunto que xe está como local polo Balonmán Chapela. Vamos a ver que lle din o adestrador Pablo Suárez as súas xogadoras. Relajaros. Estáis las más rápidas en el campo. Buscamos 2 contra 2, 1 contra 2 y fijación, fijación, fijación. Vale, entendido. Mientras que Paula no salga al campo, haces tú de pivote. Vale, y dejas. Lucía, tú juegas de lateral, jugamos sin extremo. Juegas de lateral, central, lateral. Vale, jugamos sin extremo. Sí, tú central, Antía lateral. Tú partes de este extremo para el pivote. Vale, entendido. Punto. Allí, entendido, jugamos, buscamos, fijar al par y al impar, fijar al par y al impar, Usía, fija, par, impar, continuación, atentas, atentas a la salida a cortar ese balón, entendido, hay que asegurar, vamos. Pois aí están as indicacións de Pablo, dicindo as xogadoras que, bueno, que teñan un poquinho máis de calma, que agora que estaban xogadoras máis fintadoras e un poquinho máis rápidas na pista, pois para buscar tamén ese percutir na defensa do Meaño, que está agora un poquinho mellor plantada. Tamén dicías tú antes, Panchi, que ao ser ese tipo de defensas íbamos a mirar moitas situacións de 7 metros, ese tipo de situacións ou ese tipo de accións que se dan durante o partido que van a propiciar precisamente que haya exclusións. Exactamente, xusto. O sea, ao final xogadoras que van a ir máis en carreira, ou estar máis planiña da defensa, e estar máis cerca da área, ao final os 7 metros van a aparecer. Pois vemos aí que vai aí con... Oi, parece que se fixo un pouco de daño a xogadora. No, hai un pequeno golpe, no. Sí, Meaño sale con doble mixta nesta superioridade do tempo morto, deixando demasiado espazo aquí, creo eu. Que vai aí Nayara cara fora. Tirou totalmente libre. Sí. Tirou totalmente libre. Ollo aí que está Antía para querer roubar o balón. Balón para Alba. De novo ataque. Tirou moi libre aí Nayara, que ven. Que se quere levantar Raquel, que ben mirou aí a Paloma, que ben como estaba xogado. A ver se foi esta xogada da pizarra que esconderon. A verdade é que a dinámica do Meaño cambiou completamente despois do tempo muerto solicitado, veu hacia arriba, acaba de igualar o encontro, conseguindo boas situacións a nivel defensivo e despois en ataque pues está dando, encontrando mellores solucións. E temos que dicir que esa pequena caída, non, a hora de María Ángel, doese da rodilla. Esperemos que non sexa nada que poida continuar. Aí Noa que se lle escapa o balón, o quere recuperar ese balón que vai cara Nayara no centro de novo. Ollo que está super apretado isto agora. Paula non colle o balón, quere girarse. Balón para Uxía, que se dá a volta, reviravolta, pasos. Sí, incluso, bueno, foron pasos incluso. Bueno, a ver, non lle van a pitar, pero mete a man por diante cando ataca un contra un, ten que ter conta por si acaso faltan ataques, sí. Pois de novo, balón agora para o Meaño, para porse un pouco por riba. Xa vemos recuperada a xogadora do Chapela, que tuvo que ser un golpe. Celebramos que solo sexa iso. Vamos a ir Raquel de novo, Raquel que vai fintar esa finta de brazo poderosa, que quere balón para Soraya. Soraya que ahora está actuando no extremo precisamente. Uy, que ben Raquel de novo. Como vai ese balón, que lástima aí que vai o pau. Pero, oye, vaya detalle de calidad ver que unha xogadora cadete sale o punto forte, sale o punto débil, é capaz de dar esa continuidade ca man esquerda. Que importante utilizar a man esquerda. Moi ben, Raquel, lo que estábamos falando ao principio, non? Que ao principio estaba moito golpe franco e agora polo menos sabe que lle cerran, dá o balón rápido. Está moito mellor plantado Meaño ahora mismo en defensa. Chapela está un pouco nervioso, creo, non? Un pouco máis inseguro, máis ben. Pois vamos a ver. Aí Meaño aproveitou para darlle... Calma, Carlota. Aproveitou para darlle descanso a Claudia aquí no extremo, que meteu a... non me sale ahora o nome. A Soraya. Que tiña dúas exclusións, eu creo tamén. Que ben. E ollo aí con ese agarrón. Raquel supera moi ben na finta. Despois ese enganchón por detrás. Vai a ter que ter Chapela un pouquiño de cuidado, se non quere que lle volvan a excluir a xogadora. Que ben Raquel aí para Alba, Alba que non so pensa. E ollo as caras das xogadoras do Chapela.
o contraste das caras das xogadoras do Meaño, Sí, as dinámicas, non? Al final, unhas estánse vindo arriba tal, a outra ven que lle está petando. Ui, é que aparte están enlazando varias pérdidas seguidas e isto vai coméndolle un pouco a moral, eu penso, non? Vamos a ver agora un poquinho máis pausado o ataque do equipo de Meaño, que se vai aí en mixta con Raquel. Ollo que Paloma sí vai ter moito máis espacio, ou Carlota, que están... Ben, Paloma, por favor, como está esta rapaza, que está asumindo, está asumindo, xa estábamos dicindo, Meaño 2 arriba. Ten que dar moita tranquilidade, que se Raquel nun momento tal que aparezca unha xogadora como Paloma infantil que este dando isto de rendimento nesta Final Four. ¡Qué lástima, qué pena! Esa cinta tan boa que lle fixera Antía a Alba, que estaba aí defendendo nese exterior. É unha lástima que ese balón se fora ao poste. Unha pena aí para a xogadora do Chapela. Non lle está salindo ahora as cousas do Chapela. Unha pena. Vai Carlota de novo, Paloma que dice, bueno, pues si antes salió, ¿por qué no vai salir ahora? ¡Gol! Madre mía, 20-23. Pide pasos o adestrador do Chapela. Pero ahora Nayara, que volve a ir cara ao banquillo para coller un pouquiño de aire. Volve. Tamén vai Noa. Que van a entrar a pista de novo. Tanto Noa Pois como a xogadora número 21, Chloe. Que ven aí ese... Moi ben, ahora está moi ben plantado en defensa o Meaño, xa decías antes, É que leva un parcial de 0-7, o Meaño. Iban 20-16, quedou aí atascado Chapela, leva, creo que son 9 minutos en meter un gol, Meaño nunha tendencia, claro, xa pide un tempo perto Chapela. A ver, sería moi precipitado gastar outro. Sí, que ven claro. aí a finta. E agora sí, ese 7 metros por ese contacto de Alba. Dice que sí, o adestrador do Meaño. Alba dice, eu toqueina, pero solteina. Pero bueno, pero tocaste, ¿no? Claro. Vai Antía contra María. E parada da porteira do Meaño. Ollo que isto ainda quedan 10 minutos. Moito tempo, 12, máis ben. Pero que a porteira este así de enchufada e que a xogadora que empezou a ser determinante nun momento do partido e que por mor desa doble exclusión saliu un momento da pista que estaba sendo diferencial como era Antía, falle, pois significativo. Acábase a mixta e de novo e casi ese lanzamento que quixo tirar de maxia. Alba non o mirou claro tampouco. Eu penso que quería tirar ben e despois mirou no último momento. Sí, eu creo que esa vaselina foi un pouco, tuvo un pouco medo porque a xogadora defensora estaba aí ao límite dentro de tal. Non entrou convencida. Eu creo que foi máis por eso que ven agora a defensa, están axudándose moito con esas acometidas que está tendo Antía. E vamos a ver agora que ven aí va Raquel a ese impar, que ven ese balón que recupera Raquel, que se queda co balón. E que lista, que inteligente, porque xa iba a impar para roubarlle o balón ao pase que llevan a facer a Antía. Quedouse no medio esperando porque non recibiu pase Antía e no giro roubou o balón, roubou o bote. Que partidazo está facendo esta xogadora. Sí. Cadete de primer ano. En defensa e en ataque, que é moi completa. Vamos a ver aí. Balón para Raquel, que se quere levantar, que choca, non vai Soraya de volta, e separada que falla a compañeira. Eu penso que Raquel Raquel non, o sea, Noa non entendeu aí un pouquiño o xogo. Vamos a ver aí. Volven a hallar ahora a dirixir o equipo. Vemos aí como vai forte Lucía, que vai pasos marcan aquí os colexados. Ahora a precipitación, que non é unha boa amiga deste tipo de momentos de partido, No, vemos que Chapela xa renunciou a mixta con Raquel. É que claro, é que son... Ollo aí Paloma, que está intentando sempre, Son 11 minutos de meter gol, Chapela.
Como este No, pequeno solamente- atasco. Bueno, pequeno, non podemos decir pequeno. No, no. Este atasco, gran atasco que está tendo Chapela está condicionando moito. Que ven Paloma aí entrando entre un e dous. Continúa a xogada Carlota. 7 metros. Moi ben. A lei da ventaxa dos colexados porque era 7 metros a Paloma. Ese rexeite que colle Soraya, que lle traslada o balón a Carlota. E agora sí, de novo 7 metros. Este momento para xogadoras con calma. Vamos a ver se Alba e quen e non. Poise o seu lado. Pero non tirou con forza, No, pero non dubidou Alba, o sea, errara o anterior e foi sin duda a coller o balón para lanzar outra vez. Oye, errou como pode errar calquera, pero bueno, ao Moi final ben a valentía da xogadora. Que ven Raquel de novo. Ollo aí. Iso son 7 metros por ese penso que foi inercia, no? Mirou aí o balón, dixo, vou quitar yo da man. Sí. Vamos a ver agora, aí Nayara. Nayara que eso pensa, estos momentos tamén non son vos, porque ahora está pasando pola cabeza moitas cousas. Sí, aparte os últimos 7 metros de Chapela creo que foron errados. Unha primeira parte e outro último de María que parou. Ou se non foron os últimos dos últimos 3 ou os dous parou nos María. Nayara contra María. A ver quen sale vencedora. O Pau e foi gol. Temos que decir que foi gol. Sí que foi gol. Desde aquí mirouse ben que o balón entrou na portería. Sí, a ver, nos desde aquí parece que foi gol e o colexado que está ao lado da línea non claro, o sea. Aí ese balón que pon fin a ese atasco, non, do Chapela. Sí. Vamos a ver. A tempo, non? Porque ao final Meaño tamén errou oportunidades para poder abrir máis. Temos a repetición, podemos ver a repetición, aí vai. Aí ya temos unha fantástica imaxe que temos, bueno, a nosos amigos del grupo Roslev nos queremos moitísimo, pero que neste caso non nos permitiron ver ese balón que repetimos desde aquí, pareceunos que entrou e o colexado así o indicou. Cambio de lanzadora, mismo procedimento, soltan o balón, axustan os calcetines. Moi pegado a liña, menos mal, un paso atrás. Vamos a ver qué tal este lanzamento de Noa. Detén a porteira, rexaite para Noa que transforma. O gol va lo mesmo se de primeira ou de segunda vez. Entramos nuns 7 minutos frenéticos, Panchi. Sí. Hai que ven Paloma. Que ven agora Nayara. Sí, señor. Paloma intentou, creo que se precipita ao estar unha máis, pero bueno, tamén os de atrás había que estar máis pendientes de axuda. Bueno, clave este momento, non? De 2 minutos. Al final, o que falábamos, non? Chapela xa leva varias exclusións de 2 minutos, numerosos 7 metros en contra. Debería dar un pasiño máis arriba a defensa, creo. Que ven Raquel agora. Que está de dulce esta rapaza. Está de dulce. Vamos a ver. Inteligente María agora devolvendo o balón para que xoguen este ataque con unha menos. Sí. É algo que a veces os adestradores pecamos, non? De dicir, oi, pois non, que non acolla. Oi, balón, que ven ese balón. Lanzamento totalmente libre. Penso que non había tampouco nada sancionable nesa acción. A pivote está cortando nesa dirección, recibe, deixase ir hacia fora en vez de frenarse. En vez de frenarse, en vez de buscar aí fala un pivote experimentado como Panchi. Pero é normal. Sí, sobre todo por la dinámica que traes. Tamén é moi complicado pararse, non? Aí vai Alba de novo que se lle escapa o balón. Un poquinho de precipitación, eso é o que estaba buscando Chapela con esa defensa. Que fixera Meaño ese pase largo e xa recuperan. Non, ainda non recuperaron a todos os efectivos os xogadores do Chapela. Vamos a chegar xa 1 minuto 24, quedan 6 para o remate deste partido. Partido intenso. Ui. E ademais de que incurriu en pasos ese lanzamento, se foi por fora. Pois como Felipe lle pide un quiño de presa porque xa recuperan agora a todas as xogadoras. Pero Raquel dice, pois bueno, pois vou eu, non? Se me dice o entrenador que vaya, eu vou. Ten unha salida moi boa da finta e despois é moi complicado pararla. Sí, aparte están ahora na dinámica positiva, saben que van por diante, remontaron. En defensa están un pelín máis arriba, ahora obligaron a iniciar no lado dereito en bote e aí complicas unha diestra sempre.
Y vamos a ver Carlota que va a balón cara a Paloma que vaya ahí. Vaya golpe que acaba de elevar Paloma, yo no vieron así los árbitros, pero parecía, ¿no? Que sí, un pequeño... pudo ser por lo menos un pequeño empurrón, ¿no? Pero bueno, está bien buscado por parte de Paloma, consiguió superar. Por un momento parecía que iba a entrar el lanzamiento, pero bueno, sí, parecía un empurrón, pero bueno, oye. Odito, moitísima máis intensidade de tensión para estos últimos 5 minutos que afrontamos dende agora. Aí vai Noah, busca ese lanzamento, agora xa si entra en xogo o de non coller o balón o esos pequenos toqueciños. Chapela creo que ahora está, bueno, un pouco, entre comillas, máis desesperado e buscando máis situacións directas de un contra un. Ahora saloulle ben, pero durante a primeira parte había máis combinación, máis continuidade de balón. E eso seguramente contra a defensa de Meaño, que ahora está moito máis contundente, pois lle está penalizando. 23-25 no marcador, 4 minutos e medio para rematar o encontro. O Modín. Que ben agora de novo. É que Paloma está sendo un auténtico ollo que tamén no outro lado pode ser un choque de Paula, non, con Noah, pero Paloma está sendo un auténtico puñal. Sí, está salindo ali a punto forte, meténdose un e dous, no duda, vamos a ver aí quen vaya a lanzar este 7 metros, os siguientes 7 metros. Non vai ser outra que Raquel, xa que Noah aínda que marcou no rexeite. Curioso que todas as xogadoras do Meaño deixan o balón no chan antes de lanzar. Sí. Bueno, eu lembro, non, que se decía cando pasaba cousas destas ou se alargaba moito de cando ten moito tempo o balón na man vai errar os 7 metros. Pois mira, elas deixan o balón aí e cando solo vai... collen para tirar, entón, pois, bueno, se fallan, pois fallaron, non hai moito máis problema que ese. Preparada Raquel para lanzar os 7 metros. Vemos aí que se prepara. E as caras de felicidade que teñen as xogadoras do Meaño, a verdade é que son dignas de ver, Sí, señor. A Raquel tamén solo lle faltaba meter un gol de penalti neste partido. Moi ben, axuda de Paloma, moi ben Noa na defensa. Ese balón que vai para aí atrás, Paula que o quere coller. Lle dice aí a súa compañeira Sabela que o colla, non o colle. Vamos a ver. Balón para Nayara que filtra de novo aí, se lle escapa o balón, vai, non se falta moi ben Carlota. Sacou petróleo. Sacou petróleo aí, moi ben. Sabela, xogadora infantil tamén. Eu pensei que o balón iba a salir de fondo, de repente pensei que iba a ser difícil sacala da esquina e buscou un oco e rectificou. E pon aí o máis 2. Esa diferencia de máis 2, moi ben, se queda ca falta aí Soraya, recordemos, xogadora que ten 2 exclusións. E aí vai Raquel que tenta buscar, que se levanta, que lle dá o mínimo que lle estén facendo mixta. Non lle importa que colla o balón no lateral, ela finta, ela se levanta, ela marca gol e pongo 24-27 a falta de 3 minutos. Sí, a salida da finta, tocada, saloulle a seguinte, puxeronlle brazos e ainda así sacou o lanzamento. Moi ben, agora están moi ben platado en defensa o Meaño. Está Casachudas, moi ben Paloma. Noa e Raquel no centro, están genial. Se fora o Chapela iría a buscar un poquinho máis a Soraya por esa ¡ay, que se cae aí! Raquel que quere coller o balón, non. Aí vai Nayara para dentro como un cuchillo. É que a situación que está a topar ahora mismo Chapela é casi por precipitación a veces de Meaño de querer salir a roubar de tal que de propio, porque eu creo que Chapela está pecando de iniciar moito en bote de parado. Moi ben, agora movimiento de Paloma. O de Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como. Pois aquí tenemos a Paloma de Meaño que pois que ela fai todo xa, non hai problema de nada. É que vai en carreira como a moto, estaba recriminándolle tamén con razón o adestrador do Chapela ese despiste que tuvo a que facía a mixta, non? Vamos a ver. Al final son xogadoras que abrindo ya defensa, como che vayan aí, vai che complicar. E tamén atrás non están sendo contundentes como foron ao principio do encontro e aí é donde está marchando, donde está escapando as opcións para Chapela. Vamos a ver agora, recordamos que os dous adestradores teñen un tempo morto, ainda poden utilizar que ven Paula nese giro. Balón para Noa, foi con todo María aí. Ollo que pudo levar un golpe. Vamos a ver, esperamos que non fora nada. Ui, a extremo. Se queda aí. Se queda aí tamén, moi ben Carlota. Ollo aí que Noa está sola, finta, quere fintar, non.
estes segundos de incertidumbre que lle puideron dar a Meaño todo isto. Ollo Raquel, que ven Raquel para Carlota, xoga con Soraya, de novo Carlota que quere entrar, que dice, eu tamén quero, meu gol, pero menudo paradón, para porlle aínda máis iniciativa e máis tensión e máis de todo, non? A estes últimos segundos de partido, que xa entramos no último minuto. Balón para Chapela, aí vai Antía, que quere buscar a finta, para dentro Antía, 7 metros. Por esa defensa interior piden que paren o tempo. Se está a xogadora disposta para lanzar. Hai dudas entre elas. Ollo que estes segundos son de ouro. Aí vai Antía, que rouba anterior lanzamento. Mete gol, celebra o banquillo do Chapela. Ollo que quedan 30 segundos. Ainda queda un tempo morto. Que emoción, Panchi, que emoción. Eu creo que pedirá tempo morto. Aí teñen o balón, Ollo, que se pode quedar sin bote, quedou sin ideas. Tempo morto para o Meaño a falta de 20 segundos. Vamos a escoitar o seu adestrador. A ver que lle di Felipe as xogadoras do Meaño. Noah, sale. Mira. Irán a ser mixta. Vale. Raquel, ven abajo. Vale. Irán a ser mixta. Vale. Perdona. Aquí está Clau, vale. Aquí está Soraya, Raquel aquí, Alba y Paloma. Tú aquí de pivote. Vale, balón está ali no centro. Vale, saca la falta tú, Carlota. Raquel, ven buscar. No, saca, tú saca. La saca. Paloma, puedes salir por aquí. Mira. Sale por aquí y tú vienes con balón aquí. Vale, va en bote. 1 para 1 llama la falta. Jugamos con falta. ¡Ey! ¿Ganamos o no? Pois, con que garra acabou este tempo morto. Que grito de gañamos ou non? Para convencer as xogadoras. E agora claro que Raquel sale dende a posición de pivote para dificultarlle todavía máis todo este entramado. Vemos a oficial o axudante de Chapela preparada por si acaso para pedir o tempo morto tamén. Saca aí, gírase Raquel que intenta quedarse ca falta. Ese golpe. A oficial de Chapela temos que comentarlo, que tampouco pode estar aí. Xa lle dicen a mesa. Moi ben aí, que se quedan aí pasivo. Está buscando falta. Que quedan 5 segundos. 3, 2, 1. Remata o encontro. Meaño, cun final de infarto, gastando eses 20 segundos que lle quedaban. Aí vemos a celebración das xogadoras que se meten a final de mañán. E temos que decir que un dos últimos resultados de Liga foi que Meaño gañou a Carballal, así que mañán nos espera unha gran final. Partido moi competido, pero Pancho, eu creo que o punto, o detalle estuvo en que o Chapela tuvo un atasco en ataque de 11 minutos. 11 minutos con 20 goles. Foi o que lle supuxo dun 20-16 pasou a un 20-23. O sea, un 7-0 de parcial e ainda Meaño tuvo algunha ocasión máis para abrirse. Aí 11 minutos de meter un gol nunha semifinal e a final aí estamos vendo a xogadora que foi máis determinante, sobre todo nesta segunda mitad, ainda que estas sexan imaxes da primeira. Pero moi ben aí Raquel, que foi xunto con Paloma. Moi ben secundada con Paloma, sí. A que máis aportou o seu equipo nesta segunda metade, xunto cas paradas no momentos clave tamén de María, como ese penalti que lle saca a Antía. Vemos aí estas imágenes. Con estas imágenes nos despedimos, Panchi. Libérote das túas labores de comentarista. Claro que resta de fin de semana. Moitas gracias por acompañarnos. Moitas gracias a ti. Vos deixamos. Recordamos que xoga o Porriño, pero vos queremos a todos aquí ás 6 para ver esa primeira semifinal cadete masculina que enfrontará o Embutidos Lalinense Balonmán Lalín contra o Balonmán Culleredo Remax Riazor, que seguramente vaya a ser un duelo de alto voltaje. Así que mientras enchen estas gradas as dúas aficións para apoyar as súas xogadoras, nos o deixamos aquí, nos despedimos ata esta tarde. Un saúdo.
want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. Take for their disease. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip cards into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Bueno, final do partido, estou aquí con Raquel, xogadora do Barlajas Movalmeaño. Raquel, primeiro de todo, como estás? Pois moi contenta, xa que isto é o que levamos esperando toda a temporada, moi contenta de estar con elas tamén e con meus entrenadores que sempre son un gran apoio. Raquel, noraboa porque que vaya partido, ti, Paloma, o sea, vaya espectáculo, remontada, e que vaya semifinal nos acabades de ofrecer a todos, Pois primeiro moitas gracias e despois, como dixen, é o que levamos esperando, para o que levamos entrenando e moi orgullosas. Paloma, rival de mañán, vendo a semifinal de antes, que esperamos dese encontro? Pois coas expectativas moi altas, con ganas de dar un bo xogo e que sea tamén peleado como esta semifinal, xa que é digno dunha final. Carballal non é cualquier rival, ou seja, xa demostraron antes, demostraron todo ao longo da tempada. Vai ser unha semifinal que sei como esta semifinal, vai ser un espectáculo asegurado. Pois eso esperamos. Non hai moito máis que decir, sabemos que ten un gran nivel e imos a por todo. Pois nada, Raquel, a por todo e de novo, noraboa e a desfrutar. Moitas grazas. Nada, vémonos a tarde na semifinal, na primeira semifinal, cadete masculina. Chao.